Normalmente un anexo así a casa, donde se agardan, donde se teñen os animais, como se chama? Onde están os animais son as cortes. E cortes. E despois, imagino que antes non había auga canalizada. No. Como se ia? Ias a fontes. Ias a fontes. En que se traía? Nun balde. Vale. Había uns cousos de madeira, que aquí embaixo eran así máis anchos, en riba máis estreitiños. Chamaban-lle baldes. Tiña unha xiña dun lado e outra de outra. Despois levaban uns arcos de... Sí, sei como son. Entón, iso pesaba, que era de madeira. Aí ibas á fonte, enchíalo e tríalo na cabeza. Despois xa con caldeiros. Entón, eran os caldeiros de zinc, que non eran de plástico, daquela non había plástico. Eran caldeiros de zinc, chamaban-lle zinc. Sí, sí, eses teños visto tamén. Sí. E outro que fala tamén, sí. O balde, sí, ese era o balde. E levan como unhas cinchas así. Sí, sabes o que levaba o balde por dentro? Levaba unha cousa que me chamaban. O que? O balde, por dentro. Por dentro? Non viñas. Era madeira. Era madeira, pero iba levaba unha cola. Ai, non sei, iso sí. Sí, que me chamaban. Ah, iso non sei. Levaba un... como unha cola por dentro. Pero se non sabemos, non podemos dicir. Eu non me tendirei con... Algo para impermeabilizar, para que non perdera, vamos. Para que non perdera, ao mellor. Ah, pois pode ser. Pode ser algún tipo de resina igual ou algún... Non, porque os barriles non lavan nada por dentro. Este tamén son de madeira, mas non botan fora. Eu nunca dividei nada. Ali en Betanzos ainda hai un home que os fai. De recuerdo. Si, si, si. Se é unha cousa así como para levar de recuerdo e tal. Pois íamos á fonte. Si, cada un día pregunto, para ali pregunto. Nos íamos á fonte. E senón, ali ao lado da vía, nos vimos ali ao lado da vía, na vía, nacía ajo ali, nunha cuneta da vía, nacía ajo, tamén íamos coller ajo ali. Tamén se iba ali coller ajo, que nacía ali. Muy ben. Máis cousas da casa. Iso aí é unha... Porta. Unha porta. Se eu entro, abro a porta, e despois... Cerras a porta. Manecilla. No, cerras ou fechas. Ah, iso que... Moita xente dice fechar, pero non dice sempre cerrar. Non é pechar, fechar. Vale, é por iso que se pregunta. E se quero, xa vou... Entro na casa e xa non vou salir. Paso... Fecha a porta. Si, é como... Cerra a porta. Si, pero con o que? Ca chave. Eso, con chave. Cerra a porta con chave. Vale. Estas moitas das preguntas... Vou facer así varias, é máis para saber a pronunciación do que a palabra, que a palabra normalmente é sempre a mesma. O que usamos para barrer? Unha escoba, unha vasoira. É a mesma cousa? Escoba ou vasoira? Vamos, unha vasoira. Onde nos vemos? Un espello. Para cortar? Unha tixeira. Para lavar as mans? Lavar as mans. Con que? Con auga, é? E xabón. E xabón. Para desinfectar un corte ou algo? Alcohol ou... Antes desinfectabase con aguardiente. Tamén? Tamén, con aguardiente. Bueno, tamén ten alcohol. Non tiñamos alcohol, era con aguardiente. Está ben. Isto? Unha silla. E se non ten esta... Cadeira. Non, chamar unha banqueta. Isto? Si, é banqueta. Unha banqueta. E que dixo, cadeira tamén? Ou un banco. Isto chamas unha banqueta ou un banco? Si, unha banqueta, un banco é máis... Pero nós chamábamos lle tamén banco. Si. Un banco era destes largos, sabes? Pero antes dixo silla, dixo cadeira... Cadeira dicen en portugués tamén. Ajá. E aquí usabase, eu uso... Tamén, cadeira, moita xente, si. Alguna xente dicía unha cadeira. Está ben. Para... Ten aquí un furado tal... Para coser? Si. Que se usa? Unha agulla. E que máis? É fío. É fío, vale. Porque en algún sitio dixerome liña. Ah, liña. Como en Portugal. Sí, sí, en Portugal é liña. E aquí, xente moi antigo, que tamén lle oía dicir liña. Liña. Unha liña de fío. Xente antigo é tamén o autobús, o coche de liña. A liña de fío. A liña, a liña. O coche de liña. Sí, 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 a liña se di. E tamén dicen... Ah, tamén aquí se di fío, dicen... Sí. Aquí dicías o coche de línea, o coche de línea. Ali ainda dicimos tamén, pasa que agora nin sequera se chama así a empresa. Antes dicíamos moito, vou coller o Ideal. Ah, que era a empresa. Ideal Auto Sociedade Anónima. E aquí dicía, vou coller Ogea, porque... Ogea, que era a empresa. Ainda se ven. Sí, ainda existe. Quero dicir, ainda é a mesma empresa. Non existe, pero venderon a... Sí, bueno, pero se existe. Ali venderon
ahora chamanse arriba, xa, xa, pero a xente segue dicindo sí. Al humo, sí. Vou coller o ideal, ali a tal. Sí, sí, sí. Aquí dicen vou coller o gea. Sí, sí. Ento, ah, dicía o da liña. A liña, pa nos ali arriba. Aquela xente de antes dicía unha liña que era de cibo fío, non? Sí, sí. Dicía unha liña. E pa nos, por exemplo, a liña só é a de pescar. Ah, a liña de pescar. O fío de pescar. Sí, sí, pa nos esa é a liña. E a liña de pescar. E o fío é o da roupa. O da roupa. Uh-huh. Por iso que cada tal. Sí, sí. Por exemplo, cando vamos. Antes falamos un pouco da comida e tal. Que comida se facían no día? Quer dizer, levantábase, sí. O desayuno, meu pai almorzaba tamén. Meu pai non desayunaba leite ni nada disso. Uh-huh. Meu pai o desayuno del, aqueles tempos, como meu pai 50.000, era unha pouquinha de aguardiente, sabes o que é aguardiente? Sí, claro. Unha pouca de aguardiente con un anequiño de pan de millo, comía aquela anequiña de pan, chupaba aquela pouquinha de aguardiente, era o desayuno del. E despois aí ás 11 ou así, Antón almorzaba. Almorzar quere dicir, ao mellor hoxe da cena quedache algo, ao mellor frites peixe, quedache ao mellor aí un anaco de peixe ou de rapaz, ou o que sea. Pois el no outro día, con a nequiña de pan, comía aquela nequiña de peixe que lle quedaba, e iba para a bodega, almorzaba na bodega, comía aquilo, e bebía unha taza de viño. Uh-huh. E despois andou a comida, que era a unha ou unha e media, a do mediodía. Despois, hai a merenda. Pero nós, por regular, casi nunca merendábamos. Pero, ao mellor, vamos tomar un poquinho a merenda, tal. Bueno, a merenda. E despois a cena. Naquel tempo, a cea, decían, a cea. Uh-huh. Naquel tempo, a maior parte da xente da mañan daba, chamabanlle a parva, a parva. Era a jordiente con algo de pan de millo. Esa era a primeira de todas. A primeira. É dicir, toma pan e a traballar. A parva, sí, a traballar, sí, a traballar. Con algo de pan de millo e unha copa ou dúas copas da jordiente. Fulo regular, a xente maior era o que tomaba. Sí, entonces había un home aquí que andaba a xornar, que era Antonio dos Mañanos. Iba con a muller para a Policía Utile. Entonces, era tamén ajustaba. Ese home ten que marchar. Sí, parecía. Non, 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 se ustedes non teñen prisa. Tamén ajustaba, a jordiente. Sí. Entonces, ela chegaba a ir lá, coñía a botella, e dicía o fulano ese, coñía a botella e botaba, unha copa pela. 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 Entonces dicía, copa ela. Copeu, copela, copeu, copela, foda-se. Era tres de un dos. Si, sí, era sempre pela, era moita serio. Pero isto era verdade, eh? Si, non, isto era verdade. Contaba así. Que era contado. Como contaba. Si, non anda nada, non é? Estaba así. Si, si. E a tua xente... Pois se chamaba a parva. Iso chamaba a parva. Ah, vamos a parva. A parva, levantábanse, parva. Mm. Traballaban. Paraban aí sí, a las 10, 11 sí, tal, almorzaban. Viña a almorzar algo, e pois... Seguían traballando, comían, tal. Xantar, aquí chamabas o xantar. O xantar. E despois, a merenda era rabo. Che, a cea. A cea. Moi ben. E cando se vai comer, prepárase, non? Como se di? Vamos por a mesa. Vamos por a mesa. E que cousas se poñen? Daquela. Sí, o daquela ou agora, en xeral, sí, sí. Ah, pois pons os platos, os cubiertos... Cales son os cubiertos? Os tenedores. Uh-huh. Sabes que son os cubiertos, tenedor. Sí, pero é que necesito, registraros. Eu aquí, nos chamamos de cubiertos. Uh-huh. Cuchillo, uh-huh. Se tomas algo de cuchara, pois a cuchara. Uh-huh. Unha servilleta. O que é de pinchar? O cubierto. A chamolle cubierto. Sí. Vale, non se dice tenedor, nin jarro. Aquí dicimos, un cubierto. Vale. Moi ben. Nos agora mesmo dicimos o tenedor, pero antes era o cubierto. O cubierto. Moi ben. E pa a auga ou pa o viño? Un vaso ou unha taza. E pa... Un xerro. Vale. Moi ben. Ou unha botella, pero antes era xerro. Era o xerro. Era o xerro. De bar, normalmente? Sí, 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 un xerro. Moi ben. Sal xa se falou. Sal, pregúntase por que hai quen di a sal. No, pero o sal. O sal. Sí, un pouco sal, non é? Para o café, para endulzar o café, botamos... Azucre. E tamén é o azucre ou... O azucre. Tamén é entonces masculino. Vale. Vamos.
Unha cousa que non preguntei antes é cando se facían as festas e tal, había algunha comida ou algún dulce, algunha cousa que fora así tradicional de... Na miña casa, filliño, de dulces... Nada. Que é o que se comía normalmente? Bueno, pues, o día sin ser festa, non? Normalmente... A alimentación cotidiana de diario. Pois mira, nunha casa aquí matabas un cerdiño, un ou dous, bueno, depende, un ou dous cerdos, ibas á plaza a comprar algo de pescado, porque non é como agora que veñen os coches pola porta da casa. E onde había plaza? Nas neves. Bueno, ainda hai mercado, era aquel mercado me tapaba todo o concello. Sí, ao viernes dos martes hai mercado. Entón, nada, se quías algo de pescado, ibas ás neves a comprar o pescado. E na casa, pois nada, algo de cerdo, sempre tiñas galiñas, tiñas huevos, tiñas pitos, matabas un pito. Meu pai era pescador, tiña pesqueiras no río, collíanse, moitas daquela había mito lamprea, mito sable, outros peixes, truitas, e así, e comíase tamén mito peixe dese do río. Era o que se comía. O Rolado do Sur é como se fora un libro, non? Como se fora un libro. É que era un cerriño. Sí, sí. Entón, ten números. Entón, cando o sol bate naquele cerriño, a sombra do cerriño, daba hora, antes se guiaba. Marca no número. Antes guiaba. Mira, tú sabes, miña nai, cando nos éramos pequenas, non había reloj. Na casa non había reloj, se xente pobre non tiña reloj. Entón, a nosa casa era madeira, chamábanlle sobrado. Sabes, cando unha casa era o piso era de madeira, ai, no sobrado. Entón, claro, aquelas tablas eran unhas tablas así anchas, entón miña nai guiábase polo sol. Entón, cando era no branco, daba o sol, ela sabía cando daba o sol nesta tabla, era tanta hora. E guiábase polo sol, sabía a hora que era por iso. Tiña o seu método. Sí. E moita xente guiábase polo tren. Ah, antes. Tamén, claro. Vai o tren das 11. Anxe son as 11, vai o tren das 11. Sí. Antes sí, porque na maior parte das casas non había reloj. Tiña máis méritos a ver a hora. E nos cando era lá na casa dos meus pais, non tiñamos luz eléctrica, a mi acordame de non ter luz eléctrica. Entón, primeiro tivemos, chamaban unha luz de carburo. Carburo era unha cousa que había... Unha pedra de carburo, chamaban de carburo. E iso queimaba. Aquilo era un aparato así, como se fora unha cafetera de café, como aquela cafetera. E dentro metía ya aquelas pedras con agua, e aquilo era como se fervera. E despois tiña así unha cosinha, plantaba e non olía, alumbraba ben, aquilo. Despois tiñamos un candil, que era o candil do gas, que era con gas. Como se fora unha aceiteira destas que hai agora. Ese sí que te teño visto. Un candil do gas. Despois eran uns quinqués. Que había linterna. Bueno, a linterna esa era para ir regalo. Pero o quinqué, comprabámoslo en Portugal, que era máis barato. Tiña así un pé. E despois aquí era un cristal, de cristal. E levaba gas tamén dentro, tiña unha mecha. Entón, sacaba de aquel cristal, andaba en unha mecha, tiña outra vez o cristal, que era para que non afumar, e nin así, non sabes? Tiña un cosinho para agarrar, ese era o quinqué. Despois había as velas, e iso. E a linterna como era, entón? A linterna, eche como... A linterna era como un cuadrado, tiña 4 cristales. Unha luz destas que se ponen fora, que as hai de colgar nos balcóns, e así, non sabes como hai agora, mitos nos balcóns colgan. Levan, son unhas cousiñas cuadradas, de 4 partes, e colgan as así, unha linterna. Ajá, e que se queimaba? Que levou aceite. Era de aceite. Pero a aceitura, a forma era máis ou menos como hai agora en mitos sitios, supoño, eses farolitos así. Sí, pois era unha linterna desas. E sabes o que usaban moito, porque naqueles tempos, claro, non había pistas, todos os camiños, naqueles tempos chovía, non é como hoxe. Ás veces naqueles tempos chovía, había 6 meses seguidos, né? Cuidado. Entón, non sei, usábamos ás veces unha, chamábamos nosa fachuqueira. Unha fachuqueira é feita de... De candeas, do tal fasco este. Dos piñeiros. Entón, facías aquilo, apertaba, batabas un... Pero aquilo tiñas que facer, sabes,
ias coñendo candeas, poñendo as enxillas, pois daba con un bimbe é unha verja desas, non sabes? Porque non había cordeles, nin había nada, pois xente nin cordel, pero un bimbe desas é facile así, larga, así, non sabes? Plantaba el lume aquí na punta. Ya, tú sempre así, pero lle daba así. Era, le daba así, pa mirar, porque a mí... Naquel tempo falaban nas estancias, falaban nesas tonterías. Na xan, nunca hai que falar na Santa Compaña, nisto. Sí, as estancias que son. As estancias, pero dicían que era iso, andaban de noite. Andaban de noite, os mortos, iso. Entonces iban dúas mulleres bellas, iban dunha casa que iban dormir a outra. Entón iban por un camiño, e ao lado do camiño había un pilón de facer o sulfato. O que te contaba da mulleres que era esquiva. Sí. Entón un señor que admirou, vir, que era fichiqueira, tam, pum, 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 meteu-se dentro do pilón aquele, e o pilón que estaba ao lado do camiño. Entón iban que aquilo allí, vai ele, bum, dá-lle na man, se ela vai para a chuqueira, todo por baixo. No outro día dicían a cada mulher, ah, o sitio se chama-se Filgueira. Na Filgueira non anda cousa boa. Anda na Xan. Na Filgueira anda nas Xans, anda na Santa Compaña. Non era nada, mire tú. Tambén vas a estar aí, eh? Ainda non é ben día, pero xa hai alguna claridade, como se chama? Pero o día. Para romper o día. Si, que escoitei antes falar, si. Despois, xa sai o sol, xa é? Xa é noite. Amanece. Non, cando sai, cando sai. Ah, amanece, xa día, xa día. Xa día, amanece, tal. Xa día. Despois, vai andando, xa é o mediodía. Estás a meter o sol xa, cando anoitecer. Está anoitecer, xa noitinha. A noitinha de todo. Cando xa empeza a querer entre luz que fusco. Ah, vale. Xa se meteu o sol. Xa noitinha. Pero ainda hai alguma claridade. Sí, entre luz que fusco. Xa, vale, vale. Moi ben, e despois xa? Xa noite. Xa noite, efectivamente. Moi ben.